atrás, ¿no? Dende que foron desenvolvidas as normas tanto en Europa como no propio goberno central. Pero sí que manifestamos unha disconformidade de visión global e tamén contrapoñendo as lecturas que se fan no resto das autonomías, tendo en conta que esta norma debería de avanzar noutro xeito de facer política e debería de, digamos que, bascular sobre unha acción ou dúas accións básicas que serían, por unha banda, a doutrina dos chamados gobernos abertos, que son moitas as emendas que presentamos neste sentido Alternativa Galega de Esquerda. Por tanto, ao falar de gobernos abertos, estamos a falar, sin lugar a dúbidas, da incorporación da nova forma de facer política, que xa ven sendo unha bella forma de facer política, pero que Galicia e esta norma vai pechar a porta a esa posibilidade, pois como é a participación democrática, é dicir, a democracia participativa, non existe nada na norma sobre esta cuestión. E un terceiro pilar que ten a ver con isto, que é xustamente todo que atinxe a transparencia vencellado aos gobernos abertos, ¿no? Insisto, calquera das normas que se podan traballar en o conxunto do Estado camiñan cara a esta dirección, e esta norma, digamos, que non aporta nada novo ao que xa temos recollido noutras normas, empezando pola Lei 30/92, pero seguindo pola LOFASGA, seguindo polo Decreto 148/2004, seguindo tamén pola Lei de Transparencia, a Lei 4/2006, e mesmo a Lei de Racionalización do Sector Público de recente aplicación nesta Cámara, non? Por tanto, digamos que imos perder unha oportunidade, porque moitas das cousas que engade esta norma xa están, non hai nada novo, e realmente o que sí que incorpora esta norma son elementos perniciosos para o entender da Alternativa Galega de Esquerda, centrados no que ten a ver na chamada, entre aspas, xestión indirecta, e mesmo a mudanza que se incorpora respecto da responsabilidade patrimonial da Administración Pública, con novidades no que atinxe aos propios contratistas en esta norma, non? Bueno, nos estamos en disconformidade co plantexamento que fai o Partido Popular, é unha perda absoluta de oportunidade, e estamos de acordo nunha das emendas que se propón xustamente tardíamente, non? E supoñemos que haberá unha razón de oportunidade, que é xustamente decidir o grupo do Partido Popular a creación do Tribunal Administrativo da Contratación Pública, que era unha das recomendacións que se facía na Comisión de Prevención e Estudio da Corrupción. Os comparecentes así os sinalaron, houve unha vontade explícita en contra na propia Lei de Racionalización do Sector Público por parte do Partido Popular, e agora nesta norma pois incorpórase, ou supoñemos, non queremos pensar mal, non debe de ser porque se están dictando pois resolucións negativas por parte do Tribunal Central, pero en todo caso isto sí sería unha boa nova para o noso país, a incorporación de esta norma, ¿no? Pero sí, insisto, dende logo, non incorporar nada que teña que ver con a transparencia, baseado sobre todo na opacidade, nunha autonomía na que houve por dous exemplos na que estamos á cola da transparencia. Vou poñer dous exemplos, ¿no? Unha é, por exemplo, o orzamento, a masa que ocupa, o, insisto nelo, non? Os altos cargos, o Consello de Administración do Ente Público de Radiotelevisión de Galicia, nin os deputados e deputadas que estamos aquí sabemos a canto ascende. Hai unha imposibilidade material no orzamento público galego de coñecer cales son as retribucións dos altos cargos do ente público de Radiotelevisión de Galicia, o que a todas luces indica que estamos diante dunha administración opaca. Pero poño outro exemplo da actualidade, e é que non somos capaces de coñecer nin siquiera as voceiras que estamos nesta comisión, en que nos competiría por materia coñecer as axendas públicas, ou mesmo que acudan nas visitas institucionais da Presidencia da Xunta de Galicia, pois que os acompañen os medios de comunicación para coñecer realmente
cal é a xestión pública do que se está a facer pois, nesas múltiples axendas allendos mares do propio presidente da Xunta de Galicia. Por tanto, creo que esta norma perde unha enorme oportunidade, pero é unha norma que ademais non afonda nos servicios públicos de calidade, nos, aparte das enmendas que teñen a ver con o goberno aberto, con a transparencia, con a creación do Consello Galego da Cidadanía como ente motor justamente para cambiar o discurso e o xeito de facer política, presentamos enmendas que teñen a ver justamente con o reforzamento dos servicios públicos sendo xestionados de maneira directa e incorporamos unha enmenda na que sinalamos que se algún servicio ten que estar prestado de maneira indirecta, seña aprobado, sometido a debate no propio Consello Galego da Cidadanía e que se aduzan as razóns de por que ese servicio ten que estar xestionado de maneira indirecta. Estou a pensar, por exemplo, algunha cuestión que poda ter sentido, por exemplo, materia cultural que non poda ser prestada de maneira directa pola administración pública, pois en todo caso que seña discutido e aprobado por parte dese Consello Galego da Cidadanía. Pero tamén, bueno, razóns para falar de goberno aberto, trátase de falar dunha escoita activa, trátase de falar dun principio de contacto permanente coa cidadanía que non existe. Trátase, por exemplo, de non só ter con carácter público, digamos que pois, os elementos sustanciais, non? Da xestión da Xunta de Galicia, non como se está facendo en moitos outros sitios, que señan públicas as axendas políticas. E como incorporamos nas nosas enmendas, e hai exemplos no conxunto do Estado, pois que, por exemplo, seña público cales son os objetivos políticos programáticos da acción de goberno, que haxa unha avaliación dos mesmos e mesmo que sea unha mudanza anual neses objetivos estratégicos da acción do goberno da Xunta de Galicia, se expliciten cales son as razóns que motivan ese cambio. E despois pulamos para esa garantía de participación democrática, de transparencia, sin lugar a dúbidas, a aposta pola administración electrónica, digital, telemática e incluso pola incorporación do software libre e todo en códigos abertos. É dicir, non podemos entender por que a Xunta de Galicia, a través da Antega, está gastando cantidades archimillonarias en software cando o normal sería, dende logo, temos capacidade técnica e temos recursos tamén para que fóramos exemplares e non sermos dependentes de, digamos, das grandes multinacionais do software. Por tanto, perdemos tamén unha oportunidade única para facer isto, non? E que pedimos tamén nese plan de fortalecemento dos servicios públicos que debe ser aplicado anualmente, pedimos tamén que señan públicos, pois non vou ler a relación de accións, pero dende logo as axendas, os contratos todos, incluídos os contratos en publicidade, contratos de obras inferiores a 12.000 euros, pero os convenios, que non voltamos a vivir o que vivimos neste país, coa oscuridade que hai respecto dun convenio relevantísimo. Hai dous convenios, non, que gozan de opacidade. O convenio de Reganosa, non, que foi un auténtico escándalo e que houbo de ser coñecido por outras vías, e outro grande escándalo que é o convenio de Povisa, pois que se coñezan os convenios, que se coñezan todas as axudas públicas, todas as subvencións, en definitiva, que se coñeza todo o que ten que ver con recursos públicos e que podan ser avaliados pola cidadanía, non? E por outra banda, pois efectivamente, o dereito a acceso á información pública e tamén con ese Consello Galego da Cidadanía, pois que señan o Consello Galego da Cidadanía os que pulen, e vou rematando xa, señor presidente. Sí, que vaya a rematar. Por a avaliación. Creamos, temos unha discrepancia, ainda que se mellora no texto, e hai que recoñecelo, no que atinxe a avaliación dos servicios públicos, dende logo nos creemos que, como se fai noutras autonomías, señor presidente, debe derrotar a persoa de cada negociado, de cada departamento, que seña
a encargada anualmente de elevar as funcións da transparencia, mesmo os pulamos, como se fai en outros lugares, que seña por sorteo para garantir que realmente esa tarefa vai ser completamente neutra e vai a ser, ademais, imparcial. E, finalmente, no que atinxe a estas cuestións de plan de servicios públicos, tamén pulamos por un plan de recuperación de servicios privatizados. E remato con unha cuestión. Incorpora, nos pedimos elementos moi relevantes de supresión de artigos que teñen que ver con a privatización de servicios públicos, pero hai un precepto no proxecto que ten a ver xustamente con unha proclama que sinala que non poderán ser obxecto de privatización os servizos que requiran de autoritas e, se se me permite, dende logo, eu coido que os servicios de emerxencias deben de ser, como en todos os sitios, amparados por esa autoritas e, por tanto, no amparo desta propia norma, os servicios de emerxencias nunca poderían estar nas mans privadas, como acontece no día de hoxe, non? Por tanto, hai unha discrepancia total con esta norma e sí que perdemos unha oportunidade para facer transparente a xestión pública e, sobre todo, para incorporar as novas formas de facer política que é a democracia participativa. Nada máis e moitas grazas.